son un par de cousiñas, xa que estamos. Esa é a oportunidade. Félix e Vanessa xa saben o que é, que xa estuvemos xuntos. Entonces, darle benvenido aos 4 novos, que disfrutedes da experiencia e que sea proveitosa para todos. Despois tamén darle gracias a todos os que me acompañaron nestas eleccións, tanto nas listas como fora, as listas anteriores, a familia que está por aquí, por suerte. Bueno, que vamos a traballar incansablemente, como dixeron os nosos antecesores. Darle tamén ao Félix especialmente as gracias por a transición, que a verdad que é ejemplar e hai que tomar nota desas cousas, que as diferencias hai que aparcalas en ben do Concello. Pouco máis que dicir, que vamos a traballar duro. Tampouco vamos a facer grandes obras porque o Concello non é con axuda exterior non o vai poder facer, pero sí que queremos manter e mellorar se podemos todo o que temos. Para un Concello de 1000 habitantes temos moito, temos unha residencia de ancianos, temos un pabellón, temos unhas piscinas, temos unhas carreteras que temos que cuidar o mellor posible, uns camiños rurales que tamén. Entonces, nada, que vamos a traballar por e para todos, como se pode dicir, e que é o que queremos levar a cabo. Vale? Gracias a todos.